Pois, moitas grazas, Belén. Como vedes, as túas contribucións que tivemos están trazando un panorama fascinante, sen dúbida que anima, porque vemos que a oceanografía é un campo onde a contribución das mulleres, das investigadoras é notable, e vemos que hai reemplazo a xeracións como a de Carmela. Vimos aquí moita xente nova. Entón, agora, unha vez que solventemos os problemas técnicos, desculpas, quero dicir, repito o de antes, teremos un tempo, porque vamos moi ben, non te pasaches nada, de tempo vamos moi ben, normalmente, pois, teremos debate final, pero se alguén quere algunha aclaración ou pregunta breve a Belén, non? Sí. Disculpe. Yo quería hacer un comentario primero. Es que la campaña esta de Antártida 86-11, en realidad participaron 4 mujeres. Estaba gallega, creo que solo era Carmen Gloria Piñeiro, Ana Ramos de Málaga, Milagros Millán de Cádiz y Ana Giraldez de Málaga también, fueron las 4 mujeres que participaron en aquella primera campaña de Antártida. Y yo creo que ellas fueron las 4 primeras mujeres que llegaron a la Antártida realmente, porque Pepita Castellón vino después en una expedición que hizo hasta Rey Jorge, en una expedición que hizo el profesor Sileski en un barco polaco, buscando con el profesor Ballester un sitio donde instalar la base antártica española, donde está ahora en la isla Livingston. Bueno, una aclaración más. Alguna outra pregunta? Non? Pois vai ter a palabra agora María Loureiro, ainda que no programa creo que había outro título, pero o título final é Mulleres na investigación, unha análise desde a economía. María é catedrática no Departamento de Fundamentos de Análise Económico da Universidade de Santiago e a súa especialización é Economía Ambiental. Xa antes de ser profesora aquí foi profesora en Colorado State, ela fixo a tese en Estados Unidos, ten múltiples conexiones internacionais e xa se comentou hai un momento que foi a persoa que fixo a avaliación do impacto económico da Marea Negra do Prestige, un traballo que, para alén da súa publicación en revistas de impacto, pois foi utilizado no xuizo do Prestige, foi presentado pola Fiscalía no xuizo que tivo lugar na Audiencia Provincial da Coruña. Entón, é a primeira vez en España que un estudo deste tipo pois entra como unha peza xa nun proceso judicial. Entón, pois, ten a palabra María. Bueno, pois... Bueno, pois bo día, moitísimas gracias antes de nada ao Consello da Cultura Galega polo convite, moitas gracias ás organizadoras, especialmente a Ima López Silva por terme enganchada e animado a vir. Bueno, antes tamén, por suposto, moitísimos parabéns á persoa que hoxe homenaxeamos e lembramos. Bueno, cando me chamou Ima, pois deu-me a oportunidade de falar do que eu consideraba convinte dentro das miñas líneas de investigación e demais. Estive dando voltas á cousa, a verdade. E pensei que o mellor cabía a pena dar un paso atrás e pensar, bueno, pois, por que nos está costando tanto as mulleres entrar no ámbito da investigación e por que nos está costando tanto ser recoñecidas a nivel internacional como foi o caso de Carmela.
Iso pensaba eu que podía ser útil, dado que tamén esta xornada está promovida polo Centro de Documentación e Igualdade e Feminismo. Entón, eu pensei, desde a miña humilde capacidade como economista, entrar aquí unha serie de ideas e suxestións que nos poidan tratar de entender esta brecha tamén científica. E fago co propósito tamén de lembrarnos de que, claro, falar desto en ciencia é un pouco non só transgresor, senón tamén cecais políticamente incorrecto, porque supostamente en ciencia tomamos as decisións de xeito moi ponderado, de xeito moi profesional, de xeito absolutamente obxectivo e de xeito basado en datos, cando facemos estudos empíricos. Entón, cal é a sorpresa de que realmente eu que pertenzo a varias asociacións internacionais, unha delas de economía ambiental europea, que xa ten 30 anos de historia, só tivemos 2 mulleres presidentas. E a actual, teño que recoñecer que en certa medida, non é que fora forzada, pero o que se chama o board, o organismo que coordina a asociación, decidiu que presentaría como candidatas para a presidenta 2 mulleres, por tanto, sería unha muller escolleita sí ou sí. Despois houve algunos cambios, pero realmente houve que incluso empuxar a que isto acontecera, de que a segunda muller durante 30 anos fora a nosa presidenta. Entón, xa lles digo, desde a miña humilde contribución como economista vou tratar de entender, ou de, máis que nada non entender, pero explicar ou tratar de contarles o que eu entendo de por que nos está a pasar. E ainda que faga algunhas alusións ao mundo da economía, a investigación en economía, penso que moitos dos elementos que vou a contar son paralelos a moitísimas ciencias e extensión en xeral. Como é ben sabido, xa foi refletido aquí polas diferentes presentacións de que en termos de títulos universitarios e incluso doutorandos en mulleres ten unha presencia significativa, dependendo da área, incluso se doutoran máis mulleres que homes. Agora ben, cando chega o momento de ter un posto fixo, as cousas xa mudan, xa toman outro cariz. Por exemplo, hoxe en día, no sistema universitario español, só o 39% dos investigadores contratados son mulleres. Se falamos de premio Nobel, por suposto, hai que ser aínda moito máis realista no ámbito de que só o 3% dos premios Nobel foron mulleres desde a súa creación en 1901. En economía só tivemos 2, unha o segundo este ano compartido con outros 2 homes, e é todo moi recente, destes anos 2000 en adiante. Bueno, entón, que sabemos da situación actual das mulleres na ciencia e na investigación? Esa é a pregunta que me fago. Que factores poden explicar estas desigualdades? E xa les digo que, efectivamente, hai desigualdades moi claras. Entón, como podemos entendelas? Que factores explicativos están por detrás que xeneran estas devanditas desigualdades? E que estrategias podemos tomar como mulleres, como investigadoras, como científicas e como persoal que ten certos sentimentos para tratar de reducir devanditas desigualdades? Este é un pouco como vou encarar a miña charla. Espero que dé lugar a debate, a suxestións, ideas e outras posibilidades de conversa. Bueno, vou a comenzar a falarles do que, desde o punto de vista da economía, despois estender a outros ámbitos, como está a situación das mulleres no ámbito da investigación na economía. No ano 2018, no último ano, a Asociación Europea, a Asociación Americana de Economía, que é unha asociación máis grande, costame un pouco traducir o seu nome, pero é así, American Economic Association, fixo un inquérito a nivel mundial dentro dos seus 7.000 socios sobre como era o ambiente, o clima, ele chamaba o ambiente e clima da investigación e da ciencia no ámbito da economía a nivel xeral. E para a súa sorpresa atopáronse que tamén había un movimento escondido que reclamaba certas necesidades de atención inmediatas. Isto tivo moitísimo éxito na prensa, tivo moitísima divulgación. Pódese dicir que as mulleres en economía e ciencias sociais, ainda que chegamos ao mellor un chisco máis tarde que a outros ao debate, tamén chegamos forte. Chegamos forte porque hai medios de comunicación moi interesados no ámbito da economía e finanzas, especializados en devandito ámbito, con moito poder, e que se sentiron cómodos, suficientemente cómodos para difundir toda esta información do que era a situación das mulleres no ámbito da economía e de negocios, economics and business. Isto xuntouse un pouco con Me Too e outros movimentos internacionais que seguro que coñecen todos, e tivo moito impulso. De xeito que o que a
o inquérito da Asociación Americana de Economía, como lles digo, ou a entidade académica máis prestixiosa que temos, amosaba que o papel da muller estaba extraordinariamente marginalizado. Había unha pregunta en devandito inquérito extraordinariamente extenso, e que me dá unha inmensa pena que non completei todo, porque era moi longo, pero que realmente nunca me puiden imaginar que levaran a cabo un estudo tan exhaustivo e tan detallado, e pensaba que era unha desas enquisas, unha máis das que nos piden cubrir. Pero atopeime con sorpresa onde moitos das preguntas que nos facían quedaron reflexadas en publicacións que despois tiveron moito eco, incluso foron publicadas e recollidas no Economist, por exemplo. As mulleres recoñecían que se sentían especialmente marginalizadas no ámbito dos cursos de avaliación dos alumnos, nas avaliacións dos estudantes. Tamén recoñecían que se sentían marginalizadas en termos de servizos, en termos de compensación económica, en termos de investigación a grandes conferencias e eventos importantes, incluso en decisións de publicación, que lóxicamente teñen outros efectos directos no que é a promoción do persoal investigador. As mulleres tamén decían que tiñan incluso un difícil acceso a outros coautores interesantes a nivel internacional. E, lóxicamente, como poden esperar, estas diferencias non eran comuns a todo tipo de razas. De feito, as mulleres non blancas acusaban que todas estas diferencias eran aínda moito máis acusadas. Ben, o panorama non era moi optimista, especialmente con respecto ao que era o trato. Aquí, o que chamou moitísima atención foi o feito de que máis do 47% das mulleres se sentiron de algún xeito acosadas sexualmente durante o seu mundo laboral, dun xeito ou outro. Todos estes comentarios, lóxicamente, non pasaron desapercibidos por múltiples medios de comunicación moi relevantes. Este inquérito que fixeron a nivel mundial pois está mudando as cousas de xeito moi significativo. Tal é así que agora xa se crearon certos comités dentro do que é esta asociación que tratan de respaldar o que é o rol da muller, defendelo e cuidalo un tanto máis. Cousa que Cecais se debería de ter feito xa antiguamente, posto que isto xa son noticias coñecidas. Pero se somos escépticos, está moi ben selo. Podemos preguntarnos, pero bueno, xa isto é única e exclusivamente cuestión de percepcións. Hai aquí tamén un xogo de podese gañar algo se vas de víctima, si ou non. Pero realmente non é así, non é unha cuestión de percepción, senón que hai moitos datos académicos e científicos que avalan a desigualdade das mulleres no ámbito científico e académico. Un dos traballos publicados no 2019, con datos de 2016, faise eco do que son o que chaman o gender gap, que nosotros coñeceríamos como a brecha salarial entre homes e mulleres académicos, publicados pola Ohio State University. Como institución pública de Universidade Superior Americana, a Ohio State University fai públicos todas o que son as contas. E dentro delas os salarios, e salarios diferenciados por sexo, por idades, por experiencia, etc. En términos medios, en términos xerais, en términos globais da universidade, como digo, unha institución americana prestixiosa no ámbito da investigación e da ciencia, a diferencia media entre homes e mulleres dos salarios contratados no 2016 equivale a máis de $31.342 por ano. Lóxicamente, de bandita diferencia é estadísticamente significativa. Bueno, estes datos non deixaron indiferentes a ninguén, porque estes datos poden ser moi replicables e aplicados a moitas outras institucións nas cales é posible negociar o salario de entrada. Isto acontece en moitas institucións americanas, pero tamén en moitas institucións europeas, e canto máis de élite, pois máis é común que poidas negociar o que é a tua posición de entrada. Entón, dentro do humilde punto de vista da economía, cabe a pena preguntarnos, será que as mulleres negociamos peor? Será que somos menos agresivas? Será que somos máis condescendentes cando nos fan ofertas laborais? E, bueno, dentro do ámbito da economía, dos diferentes desafíos que temos, un deles, a economía experimental, trata de replicar que son accións de mercado en ámbitos relativamente controlados. E aí, por experimentos, sí se observa que as mulleres somos un tanto menos agresivas na hora de negociar. Tamén, en xogos que se teñen feitos, onde se lles fai unha oferta a un suxeito masculino e a mesma oferta a un suxeito femenino, non se indica claramente que esa oferta é negociable, o
os homes teñen unha probabilidade máis alta de tratar de negociar ofertas sí ou sí. Mentres que nas mulleres é excepcional o caso de que nos animemos a negociar que dita oferta, se non se nos indica que dita oferta é negociable. Tamén sabemos que negociamos mellor con outras mulleres, en termos medios, indico. É dicir, que o rol do xénero tamén se correlaciona co feito de que cando tes a outra persoa do teu mesmo xénero ou cando te sintes dun xénero inferior, te sintes máis capacitado para pedir máis a outro que pensas que te pode entender na tua condición de xénero de ser muller. Entón tamén sabemos iso. Tamén sabemos que negociamos de xeito diferente. Negociamos de xeito diferente segundo sexa o noso nivel de experiencia e segundo sexa as nosas capacidades. E cando somos máis xóvenes, en xeral, en termos medios, independentemente do xénero, negociamos, facemos xogos de negociación que van moi relacionados cos xogos onde únicamente gaña un a costa do outro, o que se chama xogos de pago cero. Se eu gaño, se saquei eses extra días de vacacións ou este mini incremento no salario, síntome super contento porque cho quitei a ti, na outra parte. Sen embargo, cando gañamos experiencia nas negociacións, sabemos que tratamos de facer negociacións que son, para mí, moito máis atractivas de estudar, que son negociacións hostiles, onde ambas as dúas partes gañan. Entón, ti me deixas facer isto, o mellor traballo es venres dentro da casa, pero eu comprometo a facer isto e isto e isto. E ese tipo de negociacións tamén é moito máis atractivo, tamén desde o punto de vista de xénero, porque pode ser moito máis inclusivo e dar lugar a unha mellor facilidade de combinación de tarefas que ás veces recaen en mulleres. Entón, cando falamos de o que chaman na literatura gender gap, e os nosos motivos intrínsecos, temos que ser conscientes de que, efectivamente, o mellor, todos temos que aprender a negociar, cando nos fan unha oferta de traballo, cando nos oferten algo, cando sexa o que sexa, a situación que sexa. Aquí me estou referindo a negociacións puramente económicas, pero na nosa vida diaria tomamos infinidade de pequenas decisións que se basean en negociacións, que faz ti, que fago eu e demais, sistemas de reparto de tarefas, etc. Entón, que nos indica o mundo da economía? Que negociar é importante, sexa o que sexa, e que sempre está ben aprender a negociar, para ser máis competitivas. Pero non só podíamos pensar que, bueno, $31.000 de diferencia nestas institucións americanas, porque se deban os xogos de negociación, pero os demais, os que ao mellor temos salarios públicos, non temos este sistema onde cal a negociación é tan aberta, non nos sentimos tan perxudicadas pola condición de xénero. Pero o prexuicio vai moito máis aló do que é únicamente a remuneración salarial. No ámbito de discriminación académica, onde se fai máis patente non é precisamente no salario, nas publicacións, no ritmo de publicacións. Hengel, unha nova economista que traballa na Universidade de Liverpool, tivo a maravillosa idea e extraordinariamente poder de levar a cabo unha idea usada de estudar as publicacións no que chamamos top 5, as revistas top número 5 do noso campo. E amosou de que as mulleres se exixe moitísimo máis cos homes en termos de calidade de un manuscrito final que está a ser aceitado. Tal é así que, claro, tantas revisións que nos piden, as mulleres nos levan máis tempo publicar. E dirás tú, bueno, é que o necesitaban, non te das conta que o necesitaban, por eso levou máis tempo. Non o necesitaban necesariamente, porque ela tomou como puntos de referencia índices de calidade lingüística dos textos. E o que observou é que, no caso das mulleres, os textos das mulleres víanse de maneira moito máis doada e moito máis cómoda cos homes que disparos. Entón, o feito de ter estes impedimentos, o feito de que moitas veces se nos pide máis traballo para publicar o mesmo artigo, se nos tarda máis que na economía as revisións poden tardar 5 ou 6 meses, non é como noutras ciencias que son moito máis rápidas e expeditorias, pois, lóxicamente, impide que ás veces unha persoa con grandísima capacidade sexa capaz de obter o teño, a titularidade ou unha formación equivalente. Pero isto non solamente está relacionado co que é a rapidez de publicar ou a capacidade de publicar, senón tamén está relacionado incluso cos consellos editoriales das propias revistas. No meu ámbito, a pesar de que estamos tratando de facer cambios, siguen a ser puramente predominar os consellos científicos e os consellos das editoriais das revistas tenden a ser moi
tenden a ter unha concentración alta de homes investigadores e con escasa representación das mulleres. Ese artigo que eu me refería é en Hegel, que se titula Publishing by Female, e ainda que o fai para as revistas de economía, cecais moitos dos seus resultados poden ser atractivos para outros ámbitos. Tamén, durante o proceso de publicación, é interesante ver que as revistas convidan menos as mulleres cos homes. Iso para empezar. Que disparos, insisto. E cando as revistas convidan menos as mulleres cos homes, ademais temos a dificultade de que as mulleres, eu vexo como editora, rexeitan máis o interés en revisar o artigo cos homes. As mulleres aluden falta de tempo, outros commitments, outras que teñen outras que agora mesmo non poden revisar porque teñen outras obrigas, que non son expertas na área, mentras que para os homes o índice de rexeitamento dos convites para revisar os artigos é moito menor e rara vez aluden non ser expertos na área. Tamén é certo que hai índices de como as mulleres xóvenes que non teñen aínda unhas posicións permanentes rexeitan significativamente moito máis que calquera outra, porque consideran que é un esforzo que van a facer e que ao mellor non está retribuído en ningún dos outros xeitos. E agora, eso vimos que hai algúns motivos intrínsecos de por que isto pode ser, como pode ser que non sabemos negociar, pero nos últimos minutos da miña charla gostaríame centrarme en motivos extrínsecos. Entendendo motivos extrínsecos como que? Pois o que chaman o sesgo de xénero. O sesgo de xénero, pero entendido a nivel social. E o sesgo de xénero implica que, por exemplo, o que está sendo estudado baixo o nome expectation bias. Expectation bias ten un efecto en todos os ámbitos, ainda que vos pareza que non. A miña antiga tutora, Jane McCluskey, da Universidade de Washington State, xunto con Chen Yen, fixeron un estudo das empresas que son, chamase publicly traded, é dicir, que participan na bolsa, nas das bolsas de Estados Unidos, e nas que os CEOs son mulleres. E o que observaron, en termos medios, outra vez, é que aquelas empresas que teñen un CEO muller teñen uns índices de rentabilidade superiores aos esperados, en torno a un 30%. Ou dito de outro xeito, se queres investir e ser especialmente rentable ou ter moito éxito no que é o teu investimento, debes apoiar o que son empresas onde o CEO é muller, porque o seu stock, é dicir, a súa participación en bolsa, está rebaixada nun 30% con respecto a outras empresas semellantes, moi idénticas no sector, onde o CEO é home. Están a punto de publicar o artigo e confío que cando o publiquen pois nos dará máis posibilidades de entender iso que chaman o sesgo do xénero, o expectation bias en xeral. E o que eles conclúen no seu artigo é que o espírito de liderazgo das mulleres sempre tende a estar infravalorado. Non pretendo rematar a miña presentación desde un punto de vista nin pesimista, nin moito menos, e moito menos desprezar a todos aqueles homens que nos queren, que nos axudan, que nos apoian, vale? Iso é a primeira cousa. Pero sí me parece relevante indicar e facer consciente a audiencia do que é o sesgo de xénero. O sesgo de xénero, pero xeral. O sesgo de xénero que podemos ver, trouxen aquí un pouco a propósito, nun acto en Broadway, que isto por eso me encanta Estados Unidos, porque a pesar dos pesares sempre teñen esta xente extraordinariamente creativa, en algún lugar aparece alguén con unha idea maravillosa, que pon en valor o que é o sesgo de xénero visto desde a seguinte perspectiva. En Broadway fíxose moi popular unha comedia que non é tal, donde hai dous actores, escenarios moi sinxelos, que tratan de replicar o que foron os debates electorais na última campaña entre Donald Trump e Hillary Clinton. Entón, collen a dous actores, os que entrenan concienciadamente en termos do que é a linguaxe física, a linguaxe corporal, emocional
o que sexa. Eu sei de teatro, sei que algúns de vos sabedes muitísimo, entón imaginadevos que se entrena a unha muller para que sexa capaz de 100% recrear a Donald Trump, pero en termos de voz, en termos do que di, de como o di, dos seus xestos, etc. E o mesmo se fai cun actor masculino, no que se recrea a conversa e os comentarios de Hillary Clinton. E este Hellpoint é unha comedia que hai cachos colgados na web. Insisto, non é necesariamente comedia, é unha representación creativa do que é o sesgo de xénero cando se nos representa así. Entón, que acontecería se pensamos que o comportamento de Donald Trump fora o comportamento de unha muller? E a pregunta é, por que non ha de ser? E por que non ha de ser? Pero eu creo que se ouviramos, non trouxen o cacho de vídeo porque nunca sei se temos dereito de reproducción, pero me parece convinte lembrar que o sesgo de xénero está inmerso, está impreso en todas as actividades prácticamente que facemos na vida diaria. Pero en resumen, xa para acabar, gostaríame lembrarles a toda a audiencia que canto máis heteroxénea sexa unha sociedade, donde máis voces demos a todos, desde un punto de vista científico, académico, profesional, máis éxito imos ter. E isto está moi documentado, en concreto en un libro que foi un bestseller ano pasado, por este título, A sabiduría das masas, The Wisdom of Crowds. E aí o que se indica é que canto máis heteroxénea sexa unha sociedade, onde máis capacidade participativa teñan todos e todas, onde máis creatividade podan desenvolver todos e todos, esa dita sociedade vai traspasar a outras que poden ser moito máis elitistas e moito máis snobs ou snobistas en termos do que é a creatividade e crecemento. Entón, eu creo que máis claro que o que poden describir estas aportacións sociais non se pode decir. Tamén, en resumo, que outras cousas que non falamos e que tamén amosa a teoría económica é que as mulleres somos máis cooperativas cando xogamos, por exemplo. Entón, tampouco negociamos tanto porque cooperamos máis. Hai unha grandísima metaanálise que acaba de ser publicada por un autor e un equipo de investigadores españoles, onde tamén amosa que somos máis altruístas. Entón, daí ven algunhas eivas da nosa investigación, nos preocupamos de catástrofes, nos preocupamos de concienciación ambiental, nos preocupamos de determinadas problemáticas. E tamén, o que máis me gusta é que no ámbito económico, en experimentos en laboratorio, tamén se amosa que somos máis xenerosas. Teñense feito moitos estudos nos cales homes e mulleres, aos homes e mulleres se les presentan xogos para facer doazóns. As mulleres tenden a doar máis, especialmente tenden a doar máis cando doar é extraordinariamente costoso para elas. Entón, isto amosa unha xenerosidade que penso que pode ser un elemento moi importante no que é o capital humano dun país, dun equipo científico. E que podemos facer para tratar de empurrar logo a nosa xenda científica? Que podemos facer para non ter que sufrir eso de ser a primeira en chegar a un determinado sitio? Bueno, pois o que nos dicen determinadas investigacións é que debemos crear resiliencia entre nós. E a maneira máis activa de facelo é a través de colaboracións con redes de mulleres ou networking en xeral. Despois tamén a capacidade da mentoría, ou mentor en inglés. Esta tamén debe ser, por suposto, coidada e non desatendida. O feito de que teñas unha boa titora, pois podo constatar de que sí te axuda moitísimo no que é a carreira investigadora dunha recente doutoranda. E despois, lóxicamente, sempre a transparencia. Deixo para último algo que quizás podamos discutir e valorar aquí, que é a política de cuotas no ámbito científico, donde a igualdade de méritos se escolle un 50% de cada xénero. Sería isto non unha maneira de resolver o gender gap. É moi interesante, é un tema moi candente en ciencia, que paga a pena discutir. E, sobre todo, tamén paga a pena discutilo porque hoxe por hoxe, onde temos igualdade, ou onde se nos empurra moito ao ánimo de representatividade de xénero e igualdade de xénero, en as comisións, por exemplo, corpos de titulares de investigación ou catedráticos, onde sí se anima a que a muller sexa copartícipe e se empuxa por normativa que a muller este representada. Na teoría eu penso que é moi importante eso, mas na práctica o que acontece é que tenden a ser mulleres que promocionan
eran homes, porque a maioría das persoas as que eu por menos fun ás cátedras seguen a ser homes. Entón, en resumo, non quero rematar sin decir que, lóxicamente, hai elementos que nós, ao mellor, podemos mellorar, elementos intrínsecos do que é a nosa propia vida, xestión do tempo, mellor saber negociar, escoller temas, comunicar, etc. Pero tamén hai elementos extrínsecos que están aí e o mellor que podemos facer é entendelos, entender por lo menos que non é persoal, que simplemente está aí, e tratar de aproveitar determinadas estrategias que aminoren estos shocks externos que se producen cando non o mellor competimos en igualdade de condicións. Este é un pouco o que quería comentar e dar vos as grazas a todos e a todas pola vosa presenza. Espero que o mellor estivera un pouco en liña porque a sección lle gustaría. Moitas grazas.